Javier é de Ourense e leva 7 anos vivindo en Qatar. Chegou polo seu traballo e actualmente desenvolve o seu labor nun hospital, dentro da unidade de rehabilitación cardíaca. Despois de tanto tempo no país, Javier xa formou a súa familia alí e sente que Qatar é tamén a súa casa. Con el descubriremos como é o día a día nun destino tan diferente. Moi boas, Javier. Que tal? Que tal estás? Moi ben. Como foi que viñeches parar aquí? Representaba unha boa oportunidade para progresar na miña carreira profesional e, pois, aí saltamos. Ti tes un traballo ben curioso. Poderíamos dicir que traballas un pouco para os Sergas de Qatar? Sí, é o Sistema Nacional de Saúde. E como funciona aquí? Pois é unha cobertura universal, como a que tes en España. Agora está indo por un proceso de privatización e tes agora sanidade privada obligatoria para todos os residentes. É dicir, todo o mundo ten que ter un seguro. Sí. Neste país acontece unha cousa moi curiosa. Xente pola rúa vese pouca. Ora ben, gatos... É que este non é país de cans, non é país de cans, non? É país de cans, é un país de gatos. Ti tes algún? Eu teño can. Ah, tes can? Eu teño can. Teño can que galego. Como é a vida dun can galego aquí? Está moito máis limitado cos espazos que podes ir. Por exemplo, os parques públicos como no que estás camiñando agora, tú non podes ter un can. Hai cans aquí que van con calcetins para non quemarse os... Home, pero mira, cans con chaqueta sí que vira, pero cans con calcetín... Temos estas embarcacións que están sen ninguén. Non sei se son de decoración ou son reais. Son reais, pero son de decoración. Chámanse daos, xa verás que tanto aquí como enfrente da cidade, das zonas máis turísticas, na zona de Qatar, están estratégicamente ali colocados para que a foto e a postal que che queden ben. Ás veces das a impresión de que é como se estuveras nunha película, sabes? Claro. Supoño que non será moi fácil tampouco manter aquí as cousas verdes, non? Pois, como te podes imaginar, non é, especialmente nos meses do verán, de xuño, xullo, agosto, e ás veces é artificialmente verde. Pintan a erva, non? Entón, o que fan nos parques é levar unha persona e, pois, igual que tú levas a dar o sulfato, estes van... Van pintando coa sulfatadora. É exactamente unha máquina igual, van con impresión, levan o depósito e van pintando a erva. E mentres poñemos rumbo á Biblioteca Nacional, Javier contanos como mudou a cidade nos últimos anos. Nós vimos moitísimo cambio. Todo de cara ao mundial, entendo. Todo de cara ao mundial. Bueno, temos o mundial e despois o ano seguinte tamén estuvo o tema da Expo. Cambiou a cidade nos últimos 7 anos, cambiou a xente. Claro, é que aquí a xente cambia moito. Tes que darte conta de que nesta cidade ou neste país a xente ven e vai todos os días. Toda a xente é dun sitio distinto, non? A maior parte da xente non é de aquí. E eso creo que é unha riqueza moi grande, pero é moi difícil que cando tú tes tanta xente de fora, algo non se che pegue. Seguro que queren abrirse ao mundo, e se eso vai a pasar ao ritmo que nós entendemos que debe ser correcto, pois non o sei. E chegamos ao lugar favorito de Javier, a Biblioteca Nacional de Qatar. Un edificio impresionante. O edificio probablemente máis impresionante do país é o meu lugar favorito. Hai máis de 1 millón de libros e volúmenes neste espacio aberto. A maior novidade é que é un espacio completamente aberto, verdad? Se te das de conta non hai ningún cuarto, ninguna habitación, ninguna parede pechada. Incluso o centro de convencións está aberto. E fíjate que podes estar falando en calquer lado, hai xente que está estudando, xente que está traballando, tes un café no medio da biblioteca, tes unha sala de conferencias, é un centro de coñecemento, o centro de coñecemento do país. A única biblioteca que vin eu que ten un labirinto tamén. É o arquivo histórico. Entón, aquí teñen os volúmenes da cultura islámica e de Oriente Medio, libros pois únicos que son propios dunha institución como esta. Tes libros en calquera idioma case que tú queiras. Temos que ver se hai algo en galego, Podemos ver. Busca aí, non sei, busca Castelao. De Castelao non vexo nada. Castelao non sai, non? De Rosalía tenemos que ter algo, non? Unha cosa, mira. Aí temos. Cantares gallegos, aí está. Cantares gallegos. Agora vai estar bastante complicado para atopala.
atopar o libro entre 1 millón de libros. Pues, non bueno, sei. hai un sistema, hai ese sistema. Hai sistema, Ok. podemos botar o día, creo, pero... Non, solamente tens que saber como facelo, vale? Vamos a buscar o seu código. Aí o temos. Aí o tes. Cantares gallegos. Sí, señor. E tú tiñas dúbidas, Dubidabas. Eu dubidaba. Saímos un pouco de Doha e imos ata a Granxa Torba, un santuario fundado nos anos 80, especializado en agricultura sostible e que é un dos reclamos turísticos do país. Ten unha chea de actividades e, ademais, pódense ver os animais de preto. Surxen da necesidade que ten o país de ser autosuficiente, non? Un país moi pequeniño, rodeado de Arabia Saudita. Sí, e que depende de importacións para todo, non? Hai vacas, hai polos, hai galiñas, moito cordeiro que se come moito aquí e demais. E como pode ser que acaben aquí vacas leiteiras en Qatar? E o que fixeron é, pois, simplemente poñelas un avión e traelas para Qatar, non? E aquí os animais, pois, viven en condicións de aire acondicionado todo o verán e así como fan a produción da leite. Pero isto é increíble, é dicir, meteron vacas en avións e truxéronos para aquí. É que se fan falta para mañá, como podes facer? A base de cartos, Qatar conseguiu traer o Mundial. Pero dubido moito que teña cartos para traer o Miss Vaca que se celebre aquí e non no lugar da televisión de Galicia. E para rematar o día, algo típico da súa gastronomía, uns dátiles e unha cunca de té. Aquí teño a sensación de que todos a maña tomando un té, non? Tomando un té e uns dátiles. Estos chamanse medjú, son moi típicos de aquí. Sabes que os dátiles é un dos froitos así que máis se toman. En todos os sitios que vivín, que fora da nosa terra, sempre intentei crear esa conexión, non? Creo que é enriquecedor tanto levar un pouco de fora para Galicia e levar un pouco de Galicia sempre para fora con nós. Cal é a pegada galega que deixas? A nivel laboral ou a nivel de investigación, eu estou facendo doutoramento na Universidade da Coruña en colaboración coa Universidade de Qatar. Estamos facendo validacións de escalas relacionadas ca rehabilitación cardíaca ao árabe, pero que realmente está feito dentro dunha universidade galega e tendo esa conexión entre Galicia e o mundo de Oriente Medio, non? Pois foi genial pasar contigo un día por Qatar, que nos mostrases os segredos e que puxeses a túa experiencia ao noso servizo, que a próxima sexa en Ourense. Si queres acordar todos da casa é o momento, Pois un saludo moi forte, unha aperta moi grande para toda a familia que estivemos en Galicia fai non moito. Esperaremos que non pase moito máis tempo para volver outra vez de visita. Pois apertas para a familia de Javi. Chao, chao. Javier, que comida che gusta máis, a de Ourense ou a de Qatar? Ourense. Por variedade e por calidade. En canto a prezos? Ourense, para calquera cousa, metade de barato ou ainda mellor. Para sair de festa, que prefires? A festa sempre a de Ourense. Onde notas que a xente é máis amable? A xente a de todo lado, aí non podo escoller. Nesta digo empate. E que hai do humor? O de Ourense, tranca galega, sempre. E por último, o clima. Cal prefires? Ourense, sempre. Pareceche mentira, pero a choiva botas en falta. Aínda que son de Ourense, gustame a calor, o que hai aquí no verán é demais.